Seguimos co tema das desinfeccións diariamente. Para iso contamos ca presencia tamén dos bomberos que nos están axudando nesa tarea xunto con Protección Civil. Tamén estamos recollendo por parte de Protección Civil, recollendo basura a 3 familias que non poden sair das súas vivendas, e seguimos tamén co reparto de alimentos por parte de Cáritas a aquelas familias que o están pasando mal. A pesar de que o número de positivos continúa a alza, o alcalde destacou que cada xornada que pasa o aumento é menos significativo, semella que o cumprimento das máximas restricións impostas por Sanidade está a dar os seus froitos, polo que agarda que pronto comece a dobregarse a curva. E a verdade é que seguimos aumentando, pero tamén vamos a ser positivos, tamén estamos vendo que os aumentos diarios cada vez son menores. Eu espero que pronto pare de ese aumento. Está a ser claramente día a día que cada vez os incrementos son máis baixos. Espero que nos vindeiros días deixemos de subir e empece o descenso. Xosé Ramón Romero destacou a gran responsabilidade da cidadanía e do sector hostaleiro e agarda que continúen así durante o Nadal, minimizando posibles contactos e reunións familiares. Chamar a responsabilidade agora que nos acercamos as datas navideñas, para que semos conscientes e a poder ser, pois, as xuntanzas familiares sean o máis reducidas posible, porque iso vai a beneficiar o conxunto da nosa sociedade, non? Está previsto que mañá, tanto o alcalde de Boiro como os rexedores dos outros concellos galegos con máximo nivel de restricións manteñan unha xuntanza con Sanidade para avaliar a situación.